Hola a todos, son eu, o espírito de Manuel María. Estou moi contento porque a Real Academia Galega por fin decidiu dedicarme a min o Día das Letras Galegas do 2016. E que fago aquí? Preguntaredes. Pois estou invitado polo vosso instituto para presentar unha pequena festa de homenaxe que me van facer. Dixéronme que como era unha festa non ia faltar a música e que ademais ia ler fragmentos de algunhas das miñas obras. E eu, feliz e encantado de estar con todos vos. Antes de nada, quero presentarme e farei en verso, como a mí me gusta. Eu son Manuel María, nací en 99 o seu doutor, no outeiro de Rei da Terra Chá. Son dunha casterresa de labreros, fieles a súa terra e os seus deus. Agora somos namorados. Eu son Manuel María, cantor da Terra Chá, que algúns din, cantor da Terra Chá que leva un grabado nas entrañas. Penso eu. Eu son Manuel María, labrego con algo de poeta. Por iso largo as almas no fondo dos meus olhos e ando de vagar o meu camiño. E pido as cousas a súa tenrura e os homes pido verdade. Non teño máis tarefa, son unha humilde folla que salaia na noite escura movida polo vento. Eu son Manuel María, un son tan só non sabe feble. Xa non me lembro de máis, xa vou vello. E por iso, Cati e Elsa de terceiro e sobe para unha pequena lembranza da miña vida. En 1942, trasladouse a Lugo para estudar o bacharelato e aquí comezou a súa precoz carreira literaria participando, a idade de 20 anos, no ciclo de conferencias Jóvenes Valores Lucenses. Esta primeira conferencia serviulle para entrar en contacto cos integrantes do tertulio do Café Miño, Pimentel, Fole e Roscolina, que o poñerán en contacto coa realidade galega, tanto interior como de exilio. Nesta primeira etapa da súa vida, publica o primeiro poemario dun poeta da nova xeración, Muiñeiro de Bétena, 1950, co que se inaugura a denominada Escola da Teora. En 1958, trasládase a Monforte como procurador dos tribunais e ao ano seguinte casa con Sereta Bono. Nos excitados anos 60 e 70, Manuel María atende os chamamentos e peticións que lle chegan de todas as organizacións que, ao longo e ancho do país, andan a traballar pola recuperación cultural. Desde impartir conferencias ou recitar poemas a presentar a nova canción galega. A súa obra literaria diversifícase e multiplícase de acordo cos novos tempos, ensayo, narrativa, teatro, sen abandonar o cultivo da poesía. Do existencialismo e o seu pesimismo radical evoluciona cara unha poesía que rompe, tanto no formal como na temática, con esta línea subjetiva para se comprometer co ser humano, coa súa xente, coa súa realidade social, en definitiva, co seu povo. As súas actividades políticas culminaron coa súa elección como concelleiro en 1979. Son anos duros e a súa participación nas campañas en defensa da lingua foi moi activa. En 1975 abandonou a militancia política para se dedicar por completo á actividade literaria e cultural e, desde a súa xubilación, reside na cidade de Coruña. Non é doado resumir en poucas liñas a obra deste insigne poeta, referencia imprescindible no panorama literario da segunda metade do século XX, pola amplitude dos seus registros, das súas propostas e da súa temática. Intimismo, paisasismo, socialrealismo, crítico satírico, preocupación religiosa, reivindicación lingüística e, como fío conductor de todo este mundo poético, a defensa de Galicia. Manuel María faleceu na Coruña o 8 de setembro de 2004. O alumnado de primeiro do bacharelato de música, baixo a dirección da súa profesora Ana, interpretará a cantiga popular Amoriños Collín. Miña muller, Sareta, mais eu non tivemos fillos, pero sempre nos gustaron. Eu escribí libros para eles. Ana, David e Alex, de primeiro sote, van recitar poemas do meu libro Soños na Gaiola, publicado en 1968, e A Rúa do Ventoceiro, de 1979. Nestes libros falo do mundo da infancia, na contorna natural e na cidade. Un gran mapa de Galiza, pintei con moita ilusión, un mapa da miña terra e terra da miña nación, a unha grandísima estrela, é Galicia semellante.
brillante, estrelas de moitas puntas ou un luceiro xigante. As puntas marcan os rumbos, os máis diversos roteiros, que son os gigantes deixando fogo perdido. Pintei os mares de medio, e melancolía sobre as caballeiras e o largo de días. Depuxen caminos montes, a súa cor natural, Magdalena, Vilapasa, a Serra dos Pares e Estrada. Nas escuadras que luxei unha forma xeograda, latinos, o Concello, Ribeira, Terra Chá, e cruzando a nosa terra, tal unha banda, o Palmiño, banda da nosa bandeira, guía do noso destino. A estrela se move. Eu sei dunha estrela, perdida nos ceios, e para os meus sonhos e os meus arteios. A estrela de vida, cando miro para ela, os ollos abertos e ollados en xela. Eu sei que esa estrela, perdida na noite, se que fai de faro, que fai se las coite. Eu sei dunha estrela, para outra de mí, se eu ollo para ela, ela olla para mí. Eu sei dunha estrela, que estrela soñei, se tengo o meu non, é o que non sei. Non falas. O idioma é a chave, con que abrimos o mundo, o salouco máis feble, o pesar máis profundo. O idioma é a vida, o coitelo da dor, o murmurio do vento, a palabra de amor. O idioma é o tempo, e a voz dos avós, ese breve non sei que deixaremos nós. O idioma é o verbo, patrimonio do povo, mágicamente bello, eternamente novo. O idioma é a patria, a esencia máis nosa, a creación común, máis grande e poderosa. O idioma é a forza, que nos xingue sostén. Se perdemos a fala, non seremos ninguén. O idioma é o amor, o latexo, a verdade, a fonte de que broma, a máis forte irmandade. Denunciar o idioma é ser mudo morrer, precisamos a lingua que queremos vencer. O vento é o valento de cousa que non se ve. O vento ten un misterio, o vento un misterio é. Ás veces é un murmullo, un sopro maino da brisa, sobre mí en alrededor semellante unha sonrisa. Ás veces o vento zoa, terrible, amenazante, levanos a roseardes coa súa forza de xigante. O vento tolo na noite, corre, grúa, berra, brama, eu a escoitar a melosa pechanilla. O vento pasa voando, con forza de xigantón, o sinto para os espectros sempre que chamo de Andoriñas. Guiada da man dun soño, a primavera chegou, e todas as andoriñas nos deu a pico no fogo. Todo voar e voar, e andar de aquí para lá. Todo muir desde aquí de Cocolá. Voan para arriba, para baixo, van ao alto, van ao fondo, voan en línea seguida, en picado e en redondo, andoriñas e concellos, sobre un poste pousadas, que de palabras secretas e nas nosas persoas. O lobo. Ven o señor lobo, que medo, neniño, polo monte abaixo e asusta o camiño. Trae lume nos ollos, nos dentes coitelo, dame nos guiados que dame do velos, arrepío ollalos. Ven o señor lobo con instintos malos, anda pas de niño, con pasos calados, anos e ovellas estarán gardados. Ven o señor lobo con paso seguro, a luz dos seus ollos pura no escuro. O alumnado de música de primeiro bacharelato interpretará a cantiga popular Teño unha cor en Rianxa. Moito contar contos, escribían algúns libros e relatos. Manuel e Eva, de terceiro sote, van nos ler un pertenecente á obra A tribu ten 4 ríos, de 1991. Está protagonizado por Manuel de Padrera, un poeta que coñece demasiadas palabras que usa para producir encantos. No lugar en que comeza ou remata a terra xa, pois nunca se sabe e depende a onde se vaya ou de onde se venha. Hai unha vila que se chama Outeiro de Rei. O nome do Outeiro, río de Pía, venlle dado por estar situado no alto con relación ao río Miño. O apelido de Rei débese a que é a vila máis fermosa da Bisbarra. Tanto é así que as outras vilas dos alrededores fixeron a capital do seu concello. O caso é que Outeiro de Rei, no comezo da súa vida, tivo 3 ríos. O Pai Miño ou Río Grande, que ven atravesando toda a terra xa,
ancho, solemne e vagaroso, recreándose a ollar a beleza das súas propias ribeiras. O ladra de augas tépedas que vais estalaguzando entre árboles para morrer no millo. As súas augas cantareiras non desaparecen, mestúranse coas do millo para lle dar un pouco máis de alegría e finalmente o río pequeno. Os veciños do Outeiro de Rei vivían felices, de que neste mundo hai felicidade, traballando os seus eiros, cuidando o seu gando e celebrando as súas romarías no campo de Santa Isabel, a beira do Miño. Mais un día, as xentes de Outeiro de Rei, que son moi curiosas, enteráronse por un cantor vagabundo de que no paraíso terreal había 4 ríos. Desde entón, os veciños de Outeiro de Rei comenzaron a andar tristes e descaugados, porque eles solamente tiñan 3 ríos, e deseaban traer 4, como no paraíso terreal, que menos. Cando os veciños estaban xa máis desesperados, sen saberen que facer nin a quen acudir, un rapaciño calado e melancólico que andaba sempre en escoitar o cuco en carballeira de hortas, contemplando como floreaban as terreiras e ollando as estrelas, subióse a quiosco que había na plaza do concello, tocou o corno 3 veces e cando viu xuntos os veciños que acudiron ao son do corno, díxolles: as persoas maiores non valedes para nada e non sabedes facer as cousas. Se queremos un río, primero temos que imaginalo e logo sonalo. E o río aparecerá. Teño un amigo en Lugo que se chama Ramón Lamote, profesor de chaireo e dibujante de soños por carga. Idevos para as vosas casas, que cada uno de vos soñe o río que queremos, e así que teñades soñado, tomaremos a Ramón Lamote para que nos dibuxe o soño, pagándole como natural o seu traballo con son de marca do cero. A xente ficou pampa. Despois comezou a discutir. Por remate quedaron conformes coa proposta que se lles facía. Cando cada veciño tivo soñado o seu río, Ramón Lamote veu ao Outeiro do Rei. Instalouse na taberna de Bilbao. Serviulle un neto de viño que foi bebendo moi devagar, mentres cada veciño lle ia contando o seu soño. Así que todos remataron o seu relato, Ramón Lamote ficou supo. O soño de todos os veciños fixo un só soño, debusouno. No seu debuxo puxo tosos, carqueixas, bouzas, árboles, prados, contellas, labradíos e 2 muiños regulosos. O debuxo era un regalo. As xentes de Outeiro de Rei ficaron moi leras. Levaron o debuxo dos seus soños aos lugares por onde querían que pasase o regalo, porque eles deseaban un regalo. Xa tiñan un río grande, un mediano e un pequeno. Agora precisaban un regalo. Mas por moito que se esforzaban, o seu soño non se facía realidade. Entón, procuraron o rapaciño calado e melancólico para que os aconsellase. Mas o rapaciño ía en Sambrico de Parque, na romance de San Alberto. Agardaron pacientemente a que o rapaz, que se chamaba Manueliño de Baderna, voltase da súa devota romance. Cando Manueliño voltou do San Alberto, a sorpresa de toda a xente foi enorme. Falaban dele. Manueliño de Baderna colleu o soño debusado polo seu amigo Ramón Lamote, e seguido por todos os veciños foi ao lugar do monte e dixo: a hoguiña pura sin pés, a broma e foi de botella aquí no trollo da abuela. E a auga saiu a superficie e abrumou e comezou a correr monte abaixo. Os veciños seguiron a maravillados. Cando chegaron a mesas de Francos, Baderna parou e dirixiuse a auga e dixo: descansa, vai a morir, encórate, tens que mover un miño. A auga encorouse, o lugar chamase as Regas. Cando encoro estivo cheo, a auga que revertía seguiu o seu camino. Baderna volveu falar: neste lugar de Cepel, os regos xa é un regar, e mesmo namora dele. As augas, emocionadas, comenzaron a cantar. Ao chegar a Paciela, Baderna parou, ollou o sol que estaba poñendo e exclamou: regato, rego ou reguei, é hora de descansar. Despide as terras de Outeiro, que xa chegaste a todos. E as augas do regato meteronse mansamente no río pequeno, e as levaban a encontrar. Xa sabedes a razón porque o Outeiro de Rei ten 4 ríos: o Miño, o Río Grande, o Río Ladra, o Río Pequeño e o Regato, o último río que apareceu en Outeiro de Rei, que é o máis pequeniño, pois ainda non tivo o último para navegar. Dos mapas e xeografías, onde figura chamalle o río da Barcela. Os de Outeiro de Rei temos un nome familiar: o Regato do Pequeno. Agora, a xente de Outeiro de Rei anda moi leda e fachandosa. A súa tribu ten xa 4 ríos, como por aí terrenal, mas non se pode medir. Manuel Rodríguez, del terceiro ESOBE, interpretará coa gaita a peza titulada Pieliceira de Ernesto Campos.
A poesía é o meu favorito. Os meus poemarios empreguei estrofas populares, pero tamén me gustan moito os sonetos. Genoveva e Salvador Moer, de segundo e sobre, van recitar algúns pertenecentes ao meu libro Poemas da Camarada Estremetida, de 1981, e das lúcidas luas de outono, de 1988. O noso amor é vencer, tamén sorpor, escuridade da noite e luz do día, luceiro cintilante que nos guía a un universo senlleiro e tentador. Non é soidade do amor, melancolía, brillante, sobrehumano resplandor, é berro fondo, calado, aterrador, que urxentemente exixe compañía. O verdadeiro amor sempre é vencer, claridade que nace porque sí, na imprecisión total do noso ser. Non teño outro desexo, máis querer que vivir miña amiga perto de ti, e ao teu lado soñar envellecer. A ti che pido amor, flores e mente, para levedar con ela o noso afán. Quero que sexas vindo, sale pan, lareira animosa e fondo quente. Pídoche, meu amor, soños que fan unha gran lavarada trascendente. Logo queda un remol esmorecente, mas a súa casa voltase volcán. Eu quero ser somente compañeira, unha verdade sinandeira nua, como a neve florida das aldeiras. Déixame, pois, vivir desta maneira, estando eu tan unido a vida túa, como se unen as rosas coa roseira. Amo esta terra desnuda e luxuriosa, a terra que nos ten e nos devora, esta amante fatal que nos namora, coa súa graza lixeira e poderosa. Amo esta dona que cala, ri e chora, que se mostra atrevida e pudorosa, que produce a camelia e máis a rosa, e que logo da noite trae a aurora. Amo esta maravillada terra en flor, as lúcidas lumieiras do sentido e o delicadísimo lume do amor. Só, de verdade, vale o amor vivido, aquel que pode vencer a nosa dor e liberarnos da nada e do olvido. O teu nome de sale primaveira, feito de asombro, graza e fermosura, enche os beizos de mel e de ternura, dunha música maina e feiticeira. O nome teu nunha noite escura, este meu mar sen porto nin ribeira, e pon no corazón luz verdadeira, unha coita de amor, calada e pura. O nome teu amor abre o meu mundo, ultrapasa a razón, o sentimento, e fai o coñecemento máis profundo. Pronuncio o nome teu de xeito lento, e perdo o meu poder, lerme confundo, dedica a facerme aceiro, sole vento. A Clara, de Ariel e Laura, de cuarto da ESO, acompañan a Raquel e a Chanel, tamén de cuarto, no recitado do poema O meu barco. Teño un barco de xoguete, en el me quero embarcar. Polos mares dos meus sonhos, quen me verá navegar. Navegarei por 1000 ríos, 7 mares de cruzar. No meu barco de xoguete, cansarei de viaxar. No meu barco de xoguete, mariñeiro e capitán, non teño medo ao trebón, nin me asusta o furacán. O meu barco de xoguete, o meu barco moito vale. Verei tendas, verei illas, verei mares de coral. Andive en todos os mares, xa cansei de navegar, con meu barco de xoguete, sin sair do meu fogar. A verdade é que ao longo da miña vida escribín todo tipo de textos. Poesía, narrativa, teatro, ensaio, e tamén publiquei artigos en xornais e revistas. Uxía, Julio e Silva de cuarto de SOA van ler dous destes artigos recopilados no libro Memorias da Terra, de 2016. Viaxas medias. Este servidor, non sei pouco saberes de ler, sempre andou procurando, o mesmo que moitos galegos curiosos, onde estaría ou estará o Monte Medullo. Como se sabe, a resistencia dos galegos que antes da agresión romana escribiu a página de ouro no Medullo. Os galegos preferiron matarse bebendo veneno extraído do teixo ou padecer unha enorme fogueira
antes de se entregaren e se someteren aos romanos colonizadores. Esta conduta de heroísmo colectivo aínda hoxe nos impresiona e nos conmove. Como mudaron os homes? Os historiadores do noso situaron o Monte Medullio en diferentes lugares de Galiza. Algúns defenderon que o Medullio estaba e está, aínda se pode ollar, no que hoxe chaman as Médulas, a saída de Valdeorras, no Bierzo, na actualidade provincia de León, mais que, sen dúbida de ninguna clase, é terra galega. Os habitantes da aldea das Médulas falan galego, dando laboro significativo. As médulas son, na actualidade, algunhas dunhas enormísimas minas de ouro, explotadas polos romanos. Plinio deixou testemunhos escritos desta importantísima explotación romana, posiblemente a máis grande e importante de toda a antigüedade. Abonda como Ollada. Está probado que os galaicos eran uns excelentes ourives. Non hai máis que observar os torques que se gardan nos nosos museos, o diadema de Ribadeo e o carneiro alado tamén de Ribadeo. Consta que a armadura de Aníbal era obra de artífices galegos. Nada máis natural supor que os galaicos, os seres invadidos polos romanos, refereron que a morte máis importante da súa riqueza as minas de ouro. Os romanos o que lles interesa de Galicia era vender o ouro de galaicos. Por iso é lógico supoñer que Médulas e Medullio se chaman ao mesmo lugar. Saindo do Valdeorras e pasadas as pontes de Domingo Flores, chegamos a Carucedo. En ali hai unha estrada que leva a Dicas Médulas. Aconsellamos visitar primeiro as bellas explotacións mineiras. Compre levar un guía pois súa coñecedora do lugar, pois é doado esta viaxe. É de rigor a visita á Cuevona e á Cueva da Encantada. Despois podese ollar o impresionante conxunto do Mirador do Orellán a que se chega pola estrada máis bien do mundo. O logo de Carucedo é artificial. Nel facíase de derradeira fase do laboro das pedras removidas para procurar ouro. Tanto Carucedo como a aldea das Médulas ou Muñán impresiona pola súa pobreza e pola falta de menor gusto estético nas súas construccións. Moi perto está o castro de Montosa, sede do campamento romano. Os montes alquilados do Pirineo, aparecerse é grandioso. Para visitar o conjunto recomendamos a guía de David Gustavo López, das Médulas, da editorial Nebrija. Pese a que non é moi boa, pode pasar. As bellas minas romanas deixaron unha paisaxe insólita e alucinante. Semella outro mundo, unha enorme montaña roída polo mar dun home polas augas, nun sitio irregular. Dá lugar a unha especie de picachós, vales e ladeiras que se miran irreais. A terra é dunha cor amarelenta. Cando lle pega o sol, o seu aspecto non pode ser máis fantástico. A cor amarela contrasta vivamente co verde dos castiñeiros, algúns enormes e traídos aquí polos romanos cunha dobre finalidade: soster a terra para evitar derramamentos e, ao mesmo tempo, aproveitar as castañas. Compra visitar as médulas. Ao chegar a elas, un coida que está soñando. Hai que ollalas. Ademais da sorpresa, do asombro e da emoción que lle produciron a este que escribe, quixeronlle compoñer uns versillos que... As médulas son un mundo insólito e alucinante, cos seus castiñeiros vellos e o seu vermello sangrante. As médulas son Galicia, o propio ser ancestral, terra galega onde vive a nosa patria inmortal. Nas médulas o Medullio, os galegos de outra idade elixiron entre a morte ou perder a liberdade. As médulas, montes de ouro que saqueou o romano, gardan un fondo misterioso e un segredo sobre o humano. Na soidade das médulas aboia un extraño medo, óllese vir do Orellán ao lago de Carucedo. Relación sobre a literatura galaico-portuguesa e o Camiño de Santiago. O escritor galego Álvaro das Casas, estando exiliado, deu a luz un libro no ano 1939 en Bos Aires, titulado Santiago de Compostela, corazón de Europa. Ninguna definición, ya que é mellor a capital de Galiza. Santiago é un camiño, é máis que un camiño, é a suma de moitos camiños que rematan nun só. Do mesmo xeito que todos os ríos van a dar ao mar, todos os camiños rematan, o quen sabe se comezan en Compostela, que segundo a etimoloxía popular é o pobo. Xa sabemos que ten un instinto infalible e sutil. Significa campo de estrelas. No firmamento hai un roteiro de milleiros e milleiros de ollos acendidos e alucinados, que se chama o Camiño de Santiago. Sos que non saben, os menesterosos de poesía,
lle chaman a Vía Láctea ou outros nomes peores. Na Idade Media, toda Europa peregrinaba por Compostela. Dos campos que levaban a Santiago, o máis famoso é o chamado Camiño Francés, por onde entrou en Galiza, e en toda a península a poesía occitana, francesa e italiana, a sinxeleza telúrica do romántico e a gracia estilizada e elegante do gótico. Polo Camiño Francés saíron para Europa as culturas medievais da Península Ibérica, a galaico-portuguesa, a castelá, a catalá, a mozárabe, a xudía e a musulmán, exóticas e atraentes para a Europa católica, con saudades do seu imperio romano xermánico, iluminada polas vagas floridas do imperante Carlomagno, que naceu xa sendo unha lenda e que, según a tradición, peregrinou a Compostela, guiado polo camiño de estelas que era o fundamento. O camiño portugués partía de Coimbra, a onde chegaban outros, e pasaban por Ourense, e tivo pousadas e hospitais. A Santiago peregrinou o primer rei de Europa, Alfonso Enrique, por causa oracionis, como antes fixera o seu pai. As grandes cortes da poesía galaico-portuguesa foron as dos reis de Castela e de Galicia, Fernando III o Santo, o seu fillo Alfonso X o Sabio, e dos reis portugueses, Alfonso III e Don Denis o Trovador, e que o povo alcumou o Labrador, e que tivo unha muller santa. Hai tamén que subliñar a importancia de Compostela e da súa corte arcebispal. O profesor Filgueira Valverde fala de dous importantes feitos da Compostela do Romántico: a escola artística do mestre Mateo e da escola lírica dos cancioneiros, e aínda engade o cancioneiro da Vaticana e máis o da Biblioteca Nacional de Lisboa veñen a ser transuntos dun cancioneiro compostelán, cheo de cantores santiagueses pola nacenza, pola veciñanza, pola ramaxe ou polo espírito, que conteñen unha bada de lembranzas e compor o máis vélido florilexio da nosa cidade. No forestar da Idade Media, o Camiño de Santiago, os innumerais camiños de Santiago, rutilantes como as estrelas, abertos a todo o mundo, universais e locais, fixeron saír da nosa propia tribu as palabras da auténtica poesía, e trouxeronos a poesía, e con ela o pulso e o tremor humano doutros povos, especialmente dos occitanos e dos italianos, e tamén dos judeos e dos árabes. Enriquecerómonos nós, e enriqueceronse eles. O Camiño de Santiago é o alicerce máis fondo e que se asenta a cultura occidental e mesmamente a galaico-portuguesa. Aínda que fose tamén a causa de que unha comunidade cultural originaria pertenza a dous estados diferentes. As loitas religiosas entre Compostela e Braga teñen moito que ver coa independencia de Portugal. Para comprendermos cabalmente o que somos e quen somos, temos que andar de novo os camiños de Santiago, coa sensibilidade e inteligencia ben despertas. Nos tempos de hoxe, os emigrantes galegos e portugueses tamén andan, de novo, o camiño de Santiago cara a Europa, só que ao revés de como se andaba na Idade Media. Os nosos emigrantes xa non camiñan a pé, van en autos, en convois, en avións. Este feito arrepiante e doloroso merece unha forma de meditación, mas isto xa é outro chorar. A continuación, Óscar de Teixeiro e Sobé interpretará coa acordeón a peza Trouneada de Petra de Manuel Olegario.
marchar sen escoitar a lectura dunha escena da peza teatral Berenguela, Aventuras e desventuras dunha espiña de toso, de 1979, lida por Valeria, Irene, Rebeca, Junior e Joaquín, de terceiro ESO. Folla de Carvalho, animada do ar. A leve piña de Carvalho sobre min se ve pousar. Eu son a espiña de toxo a mar, ainda que teño cara fera, nunca fixe ningún mal. Feridora, fera, manda o arco por xeito do vieto. As andoriñas posen min. Eu son mo, dolle pensado de pasar. Teño feitura de agulla porque así son máis delgadas, só por iso. Todo o mundo che ten medo. Gardo e protexo, pola primavera, as miñas flores maretas. As miñas flores, para que saiba, son o sorriso da primavera. Os peculeiros son meus amigos. Ti non tes amigos, son un suspeto. Comigo, se me conchelo fiado, filo a una mañá, o ar queda cortado e fai sen non claridade. Xa oi, Pérez, tes un criterio. Estás formado para ser humano. Son así, non fago mal a ninguén, e quero ser tu amigo. Imposible. Por qué? Porque non. Iso non é razón. Son unha señora moi soñarada, amiga do vento e máis saxeada. Eu estou no alto, nun trono sentada, quieta no chan e non vales nada. Pamplina. Envexa, tesme envexa. A miña cor verde dalle calidad ao sur do ceo, para que envexe. Eu non te teño a mesa que non teño a ninguén, e non me cambio por ninguna folla de traballo. Que máis quixeras? Resumido. Insultasme, faltasme ao respeto. A mí, que son a señora Folla de Carvalho. Non che falto en nada, non sexas enredosa trapalleira, esti que me tiras do xenio. Cala, famenta, que desgame, teño que cos meus dentes a xeito de cero. Que medo, atrévete, abusón. A Folla de Carvalho e a espiña de toso saen da escena pelexando. Na escena seguinte, un garda leva preso a espiña coa gran foto. Cala que te vale, mire que queres notar e escolar a Follín de Carvalho. Perdoe, señor Garda, eu non fixe nada malo, foi ela que me cometeu. Júrolle que non voltarei. Usa máis cativo en de Xabaiten, eres un espiña feroz de comer. Non fixe nada malo, eu nunca me metí con ninguén. Agora que te ves perdidiña, pásate a mostrar. Todos os espiños espiñados, é verdade. Eu non me espiña ninguén, son boa e pacífica. Sí, imos ver, ibas a misa? Non. Cumpres o prefecto, pagas a que te digan que te lo servicio? Non. E non dices que é boa? Sí, e que eu non son unha persoa, eu son unha espiña. Logo, pois, se non espiña, non é mal. E dalle. Sen faltar, nada, vexo por ti, pero eso sen nada. Sí, señor Garda. Andando, para ir por su profesor. Teña piedade de mí, que non fixen nada. O único que fixen foi defender. Todos os criminosos son de su cara, se non é un peligro arreado. Nas 4 escenas seguintes, a espiña de toso é xulgada e condenada a prisión, pero antes de ir a prisión, o xuiz decide darlle leccións de cidadanía e manda onde o alcalde para que pague os impostos municipais. O alcalde chama por o recaudador municipal, pero a espiña só pode pagar con maneta das súas flores. Acusada por iso de heresía, o garda leva a cárcere con a mejor atada polo pescozo. Arreas, estou desexando por un entrevista e xa non pode ser. Non tires tanto que me manca. Está che reconocido. Todo es pouco. Perdes a todo. Eu non fixen nada. Xa podes esa cosa. Imos, que non tenho tempo que perder. Tiño que ir ver as minhas culpas ao carro azul, ou blusas, ao alameda, a onde estou. A moitos lugares vas. Que teño moita sede. O que te pasa é que és un bebe. Eu bebo, muitas palabras, que son autoridade. Que me dixer? Se me deixas fuxir, douche un pouco de vino. E onde estás? Agora non o teño, daría xo se que me deixas fuxir. Que estas listas, andando para a cadea. Eu non fixen nada, eu son inocente. A espiña inocente, con nada de sen. Na penúltima escena, a espiña de toso queda presa no cárcere e queixase da falta de xusticia. Eu son o carceleiro da cadea principal, o custodio, o rateiro, o ladrón, o criminal, o pericón, a coaprea, a espinatoria, a comiteta, a cadea, a regaladín, non entendo nada, eu non me metí con ninguén, a ninguén lle faltei. Que injustiza máis grande. Non chorabas cando te acometeces a Folla de Carvalho. Asasino, estarás na cadea e cando se sacuran os outros. Vas outras semanas un día nesta cadea.
Non hai xustiza, eu non lle cometí con furia de Carballo nin a ninguén. Son de natural pacífico. Ainda que este dicir, desvergoñado, anarquista, degenerado, separatista, tentabas encorrallar a cultura da civilización. Bendiches aos niños, burlaches do creen, non respetaches o señor alcalde, negaste a pagar impostos e trabucos. Se diste que non fixetes nada, menos mal mejoraron os guardas e carcereiros. Eu digo a verdade, non hai dereito que facedes comigo. Aí quedas, presa e empresa, atada e ben atada. Eu vou botar un subastado que son capaz de xulgar. Na última escena Espiña e Toso recibe a visita do espírito do monte, que interrompe os muros de cárcere e recupera a liberdade. Ai de mí, que son perdidiña. Levo cadea para anos e anos, aquí, detrás destas reixas, destes ferros e irei esmorecendo pouco a pouco, murchándome, sen esperanza de voltar a ollar a luz do sol. Espiña de Toso, berenguera, berenguera. Que me chama? Son eu, o espírito do monte, que veño por ti. Non me recoñeces? Pero que te recoñezo, mais, como poderei fuxir? Teño poder para iso e para moito máis. Para iso eu son un espírito. E non taban comigo? Non teñas medo, os teus perseguidores nada poderán contra mí. Fora do asfalto, eles non son libres. Non te fíes, teñen todo medido, espiado, retratado, catastrado, contabilizado, apuntado nos libros. Eu levarei a bolsa máis perdida, ao mundo máis celoso. Ali terás por compañeros as nubes que pasan, os animais teibes, os seres puros que van a mundo. Ali serás libre. Libre, libre, libre! Rematar esta pequena homenaxe a Manuel María, o alumnado de terceiro ESO B interpretará O Son do Ar, composta por Vieito Romero e que forma parte do repertorio de Luar na Lubre. Os gañadores son os siguientes. Modalidade cómica. O segundo premio é para Xulia Alonso, de cuarto ESO A, por Hortaliza Humana. O primer premio é para Aaron Hernández, de cuarto PDC, por nuestro error que esto no puede. Modalidade poesía. O segundo premio
e o primeiro premio é para Iván Fernández López, de segundo bacharelato C, por A Voz de Raya. Modalidade narrativa. Debido á calidade dos traballos presentados, o xurado decidiu conceder nesta modalidade, ademais do primeiro e segundo premio, un accesi. O accesi é para María Carrera, de cuarto da ESO A, por Amanecer de Sangre. Segundo premio é para Samuel Fernández, de segundo SB, por González, de segundo